A Xunta asinará convenios con 46 concellos por 5 millóns de euros para paliar os danos ocasionados pola vaga de lumes forestais. O Consello aprobou tamén axudas para as PEMEs de transformación de produtos do mar e reforzará o equipamento de investigación universitario. O Consello da Xunta reuniuse esta mañá para aprobar novas iniciativas autonómicas. O Goberno galego deu visto bo para asinar convenios con 46 concellos co obxectivo de paliar os danos ocasionados polos incendios forestais que se produciron este verán. Convenio que conta cun importe de 5 millóns de euros. 5 millóns de euros para axudar os concellos que foron afectados pola vaga de lumes e que tiveron que tanto facer gastos eles mesmos como, en algúns casos, demandar dos veciños deses concellos tamén a súa axuda, e esta liña cubre os gastos que lle supuseron eses veciños colaborar cos seus concellos durante a vaga de lume. Son 46 concellos. A Xunta tamén destinará preto de 15 millóns de euros a 48 proxectos impulsados polo sector transformador galego. Quimos destinar este ano a mellorar a competitividade e a rendibilidade das PEMEs que en Galicia se dedican á transformación dos produtos do mar. Son 4,2 millóns de euros máis que na última edición destas axudas, que foron 10,5 millóns, ora chegan casi os 15, e o obxectivo é seguir reforzando a calidad dos produtos, mellorar a eficiencia enerxética e incrementar a seguridade laboral. A distribución que hoxe aprobamos vai beneficiar a 48 proxectos que, ademais, van mobilizar con estes 15 millóns, prevemos mobilizar cando menos 24 millóns de euros, que serían aportacións da parte privada beneficiada por estas axudas. O Goberno galego acordou así mesmo incrementar nun 35% as achegas ás 3 universidades galegas para reforzar o equipamento de investigación. Dedicamos con este acordo 12,5 millóns de euros, que son 3,3 millóns de euros máis que na anterior convocatoria. Vai ser a Universidade de Santiago de Compostela que reciba máis fondos, 5,1 millóns, seguida da Universidade de Vigo 4 e a de Coruña 3,4 millóns de euros, e poden destinalos ou ben a mercar equipos e programas informáticos para mellorar as ensinanzas, por así decirlo, ordinarias que se imparten nas universidades, graos e mestrados, e tamén hai outra liña que poden adicar as universidades a reforzar o equipamento da rede CIGUS, dos Centros de Investigación de Excelencia. Rueda anunciou tamén que o Consello acordou someter ao trámite da Audiencia e de Información Pública o anteproxecto da Lei de Administración Ambiental Simplificada de Galicia, un texto co que aspira a actualizar e unificar o marco normativo vixente na comunidade e avanzar na simplificación dos trámites aos que se deben someter as actividades e proxectos que poidan causar un impacto potencial sobre a contorna.